O Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego convertíronse nun estercoleiro moral, un estercoleiro cheo de corruptos, puteros e acosadores sexuais. E hoxe vimos aquí a Monforte a decir que hai unha alternativa ao goberno municipal, unha alternativa para desocupar o Concello de presuntos acosadores sexuais. Pedímoslle, exixímoslle ao Partido Socialista e ao Bloque Nacionalista Galego que asuman as súas responsabilidades políticas. Moléstalles que falemos do pacto guarro da Deputación de Lugo, un pacto no que o Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista están cogobernando grazas ao apoio dun presunto acosador sexual, agora xa cunha querela da Fiscalía en riba da mesa. Pedímoslle tamén ao señor Besteiro e á señora Pontón que deixen de ser cómplices deste asunto tan desagradable que vai en contra da dignidade das mulleres. Eu pregúntome, onde están as mulleres do Bloque Nacionalista Galego, onde están as mulleres do Partido Socialista, por que están caladas as feministas da esquerda, por que consinten, por que calan